A túa cita co Entroido en Noia. En Noia, no París-Dakar. Que viva o Entroido, que vivan as festas de Galicia. Toca disfrutar, comezamos. Pepe, concejal de festexos, de cultura e un ano máis aquí no París-Dakar de Noia, non? E xa van 35? Sí, a verdade que dá gusto ver 35 anos despois a cantidad de xente que se apunta de todos os sitios. Creo que somos xa o festival por referencia, unha vez que acaba o carnaval e xa estamos aí en estas fechas xa acabando e, bueno, moi contentos. Bueno, isto vai de tradición en tradición, vamos, que os máis maiores vanlle deixando esta tradición aos máis pequenos e vanse apuntando xa e así nunca se rematará, non? Claro, sobre todo vanlle explicando como naceu, non? Que foi dunha forma esporádica de pandillas que querían recorrer, pois, bueno, o pueblo e iban desde dous bares, desde o París hasta o Dakar, pois un pouco pois a súa bola e como é o carnaval, non? Algo espontáneo. E agora pois están vendo xa que veñen carrozas e comparsas moi importantes de toda Galicia. Non só hai xente aquí de Noia, senón que, como ti acabas de dicir, ven xente de fora. Mais ou menos, canta xente está apuntada para o desfile de hoxe? Pois eu penso que hai máis de 1000 personas, porque estamos falando que hai comparsas de 80, 90 persoas, máis camións, claro, se multiplícalo por 12, máis as comparsas, máis as individuales, penso que 1200 personas pode haber. Eres membro do xurado, está a punto de comezar, que como te sintes? Bueno, pois a verdade con responsabilidade, porque ademais a veces hai xente que ven desde lexos e que se gasta moitos cartos e anima moito tamén, e hai que pensalo un poquinho e decidir ben. Claro, ademais, hai xente que se pasa moitísimo tempo traballando, elaborando todos estes disfraces, todas estas comparsas, con toda a ilusión do mundo para que despois ao millor... Claro, é que, bueno, eso é así, cando hai premios é o que ten, non? Que é un concurso. Temos que premiar todo, tamén a veces hai xente que se gasta moitos cartos, pero a vez non é o carnaval propiamente dito de espontaneidade, de facerte o simpático, que iso tamén o primamos moito. E aínda que fai 35 anos que se fai este concurso de disfraces, todos os anos sempre hai alguén que sorprende, verdade? Porque sí, hai disfraces moi elaborados e que diste, mi madriña, como pode haber tanta imaginación? Totalmente, a veces non sabes de onde sacan, sempre hai cousas no ano que pasan, como son os títulos que temos aquí, que xa sabes o que vai haber, pero sempre hai algún que diste polo título non me di nada, e despois cando vai desfilando, pois bordo, non? Bueno, pois nada, deixámoste porque está a piques de comezar o desfile, tes que ir a ver todas as comparsas. Moitísimas gracias por atender. Vale, gracias a vos. A ver, trouxéchelo rapazafe. El ojo. Canto... Quería vir. Quería festa. Non se podía perder o Entroido de Noia. Nada, saleu festeiro, rapaz. Mire, non che chejará o chupete, non será un pouco grande. Queda algo atrofallado aquí. A ver, como se chama a vosa comparsa? Armatrolas. Cantos sodes? 50. E sodes de aquí de Noia? No. A ver, de onde sodes, lo? De Compostela, Lara. Anda, bueno, queda aquí o ladiño. Viñestedes por primeira vez? No, viñamos ano pasado. Bueno,
presentades vos as máis concellos ou só vides a Noia? No, a máis sitios. A ver, contame. A Coruña, Santiago, este fin de semana vamos a ir tamén. E cantos sodes na comparsa? 50. Carai, e como fai unha comparsa tan grande para organizarse? Pois quedando moito tempo. Mira, somos inocentes. Mi marido y yo nos dedicamos al transporte. No tenemos nada que ver con la fariña, nada. Nos dedicamos al transporte, solo al transporte. Son todos inocentes, inocentes. Paso de Bayón fue un robo judicial. A ver, Es para los viejos y Terito. o carnaval de Noia é para Terito, non? Para Terito, todo para Terito. A ver, Sito Miñanco, contame, cantos sodes? Somos sobre 15 ou 20 por aí, máis ou menos. Eh, Non se vai traficar con como, drogas. como? Nesta ría non se vai traficar con drogas. A ver, Ricos xa deduzco... somos. La fariña es el futuro. Non me deixan falar. Estos de Fariña non me deixan falar. Deduzco que sodes de aquí de Noia. No, somos das Rías Baixas. Bueno, pero de onde, concretamente? Non sabes de onde é Sito Miñancos, non sabes de onde son eu, non? Sí, sí, sei quen eres perfectamente. Pois eso, Eres lo que mandas aquí, non? xa mandei máis do que mando. ¡Asesinos! ¡Asesinos! A música non podía faltar hoxe, verdade? Non No, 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 hoxe no. De onde vides vos? De Vimianzo. E como se chama a vosa comparsa? En clave de mi sol. E cantos sodes? Porque vexo que moito. Buf, 60 e pico, 70. Pasadelo en grande, non? Bueno, Pois deixemos que sigades pasando en grande. muy bien, gracias. Cantos anos tes? 9. A ver, contame que tal lo estás pasando. Como te chamas? E como se chama a túa comparsa? Bacanda na rúa. Anda, vexo que sodes un montón, verdad? A ver, vou a falar aquí coa que manda. Moi boa. Hola, boas. Preguntaba ya pequena, como se chama a vosa comparsa? Wakanda nas rúas, somos de Porto Novo. É a primeira vez que vides aquí? No, ya venimos hace muchos años. Que tal lo estades a pasar? Ah, moi ben. Nos gusta moito. Eu quero saber, con toda a elaboración que levades, canto tempo vos leva preparar todo isto? Moito, porque somos bastante meticulosos, entonces nos gusta todo bien hecho y al detalle. Dun ano para outro xa ides pensando, non? Más o menos, pero un poco menos de tiempo. Oye, contame unha cousa, como facedes para ir todos ao mismo ritmo, para bailar tan ben? Bueno, a ver, días de ensayo, evidentemente, unhas profesoras moi boas que temos tamén, que axudan moito. Canto tempo levadese preparando isto? Tempo, a ver, empezaríamos aí sobre Navidad ou así, bueno, non levamos moito, a verdad. Como se chama a vosa comparsa? A nosa comparsa é Wakanda na rúa, somos de Porto Novo, somos asociación. Anda, pero entón sodes xa as anteriores. Pero cantos sodes entón? Bueno, este ano non somos moitos, somos 56. Mi madriña di, non somos moitos. Nada, medio Porto Novo. Casi. Gracias. Veña. A ver, como é isto?
Cóntame, como se chama a vosa comparsa? Carnavaleiras de Liñaio, cambiamos o seu nome polo Día da Muller Traballadora. Un guiño aquí a todas as mulleres que fan, como podes comprobar, a maioría da comparsa. Que ben, así dá gusto. Oye, cóntame, canto tempo levades preparando isto? Uns meses ya. E como facedes? Porque non vos cansades de tanto bailar e bailar e bailar. No, merecenos a pena por toda a diversión e toda a xente. Se non, pregúntalle a eles. Oye, e dende os máis grandes ata os máis pequeniños. Vamos avanzando, vamos avanzando. Cantos anos tedes vos? Eu 11. Eu 10. A ver, de onde sodes? Eu de Coruña. Ensinadelle aí para os que están na casa véndonos como se baila no carnaval. Veña, vamos. Somos Estrelas da Noite e vimos dende Tomiño. E cantos sodes? Somos alrededor de 60 persoas. Estou intrigadísima porque eu digo, impresióname ver estos disfraces tan bonitos, tan elaborados, como facedes para todo isto? Pois sí, moito traballo, moitos meses de entrega e aquí estamos. Pois a disfrutar. Moitas grazas. Aquí disfrutando do carnaval de Noia. Está moi bonito, miña filla, el máis bonito que tiene Noia. Sí, vostede de aquí? E yo soy nacida de aquí. Vamos, que non se perde ningún ano, non? Eu ningún ano. A ver, cal a comparsa que máis lle gustou ata agora? A mí esta. Esta? A das Estrelas de Noite? De noite, unha maravilla de chicas. Vostede non se anima? Vostede? Non, que xa son bella. A ver, estas peques, que tal o están pasando? Ben. Gusta vos o carnaval de Noia? Sí. Que é o que máis vos gusta, a ver? Pois, que nos gusta máis, Abela? A mí, o das carrozas. Están moi bonitas, verdad? E vos non vos animades a disfrazarvos ou xa vos disfrazastes estes días? Nos en Taragoña, que é para a semana, que esta semana aplazouse para a semana en Taragoña, así que estades todos invitados, Moitísimas gracias. Antros Pinos, aí estamos. Uy, la cigüeña, ella no busca más, no va pendiente de nada. Tiene la carita, tiene el tipo ideal. Aquí disfrutando do carnaval, pero baixo chuvia. Sí, pues no queda otra, pero hay que venir a verlos. Vale a pena mollarse, ¿verdad? Sí, vale la pena, hay que divertirse un poco. ¿De dónde eres? De Portonovo. Bueno, é como que os de Portonovo veñen aquí a Noia a ver as comparsas. No, a verlas no, a participar. Ellos no, pero los de Mar de Fondo. Vale. Que van de coco. Vale. Entón, nada, viñetes aquí a facer a apoyalos, non? Sí, por supuesto. E agora que ves as demais comparsas, hai posibilidades de gañar algún premio? Bueno, posibilidades siempre hay. O non xote? No, por eso, pero hay que tenerles fe, hay que apoyarlos. A túa cita co Entroido en Noia. Bueno, agora que iba a preguntar, márchame todo o mundo. Moi bo. Moi buena. A ver, que tal estades pasando? Moi ben. Todo por aquí? Moi ben. Disfrutando do carnaval de Noia? Sí. Oye, vos por que non ides disfrazadas? Non sei. Porque non tocou, non hubo tempo nin cartos. Vos gusta daqui do carnaval? Pero veñe moi separados. Las comparsas. As comparsas. A verdade é que traballan ben, non? Sí, moi ben. Hai disfraces de mucho trabajo y muy bonitos, muy bonitos. Bueno, vos sodes de aquí? Sí, de aquí. E baixades todos os anos? Todos os anos. Oye, pero hai que disfrazarse. Ai, sí, xa nos disfrazamos, hoxe non. Pero hoxe non. Hoxe Pero hoxe era o día.
hai máis días, non? Vexo que ides da película Coco, non? Ok, faltanos Coco. Faltamos Coco, e onde vai Coco? Coco marchou, tiña que ir a traballar esta noite. Tiña actuación ou que? Sí, tiña unha actuación. Oye, cantos sodes? Moitos, mira. A ver, que hai unha que ven con un bebé, a ver. Ai, bebé Coco. Home, aí está. Moi boa. Más. Que tal, Sandra? Moi ben, moi ben. Teño A ver, pero párame un minutín que festejar. De onde sodes? De Rianxo, Taragoña. Cerquiña. Cerquiña. Contame, de onde sodes? De Meis. Anda, e cantos sodes? Somos sobre 25. E como se chama a vosa comparsa? Atrapados en plástico. Atrapados? En plástico. Atrapados en plástico. Mirade, é outro pequeniño que hai por aí. Vamos a ver se o pillamos, A ver, o langostino, cigala ou o que seas ti. Que eres ti? Unha langosta. Vamos, non digo unha, oiches. É o de marisco cero patatero. Langosta, estás moi guapa. Non me envenenes, pero eu quero saber canto tempiño vos levou facer estes disfraces. Bueno, pois empezamos despois de Reyes. Bueno, pois nin tan mal. No, estuvo ben. Apurastrelle ben. Sí, a verdade é que sí, un pouco xustos para poder salir o fin de semana do 2, pero bueno, está... Cantas horas máis ou menos calculadas? Bueno, despois todas as tardes, a partir das 6, 6:30, 7, hasta as 12, sí, e sábados e domingos. Bueno, vale a pena, non? Sí, a verdade é que sí, por menos para pasalo ben. Pero, meu rei, ti non terás algo de frío? Para nada, ¡viva México! A ver... Le voy a hacer el muro, les que están ahí, eres México. Eu penso que vas aquí un pouco provocando, ¿Qué? Vas provocando, No, ¡viva California! ¡Estamos en California! Escóitame, con quen vas aquí, esta moza guapa? Es mi putita Stormy Daniels, pero Melania Trump no lo sabe. Ides guapísima. Moitísimas gracias. Estades aquí repoñendo fortes. Claro, estámonos preparando para o resultado do concurso. E como vedes que vai a cousa? Vos que creedes, a ver? Non sei, hai moita competencia, hai moita comparsa boa, pero nós creo que vamos ben, non? Ides estupendas, eso non hai dúbida, pero claro, son moitas comparsas. Claro, e todos traballamos moito, e todos merecemos os premios, eso por supuesto. E onde sodes? Somos de Louro. Pois moita sorte. Moitísimas gracias.
pola boca. Contame, eu quero saber, pois, como se chama o teu disfraz? O disfraz chamase o invasor indegradable. É un traxe con mensaxe, porque os plásticos 90% foi collido na praia, vale, nos camiños. Pois hai que ter un pouco de cuidado con esas cousas, que xa hai microplásticos no mar, que estamos comendo nós. E xa que estamos de festa, xa que hoxe está moita xente aquí, pois polo menos reivindicar e que se entere todo o mundo, non? Efectivamente, reciclar, polo menos reciclar e facer as cousas de xeito. A nosa comparsa chamase Quen che dera. Anda, ese nome? Bueno, é un nome... Porque quen che dera vir como a nós. Exacto, quen che dera vir con nós. Anda, a mí xa me gustaría, ir con... Ides guapís. O título da comparsa é Alma Barroca. Nos vimos dos Catrinos e as Catrinas. E dende onde? Viñemos de Taragoña. Como chegastes aquí todo Bueno, xunto? Como contaches antes, a ver? Tres puentes aéreos. 3 horas de autobús. Viva a cámara. Autobús. Cheo. Bueno, vale a pena ou non vale a pena? No, porque non había ventanilla. Non había ventanilla. Pero digo se vale a pena o Antroido. Ah, sí, sin duda, sin duda. Preguntádelle aquí, vale a pena Antroido? Sí que vale, Amigos, festeiros, ata aquí o Entroido de Noia. Pasámolo en grande, si ou non? Moi ben, moi ben. Vos xa sabedes, sí que... O Entroido máis Noia somos uno. Somos uno. E Canal Rías Baixas, 2. I like Canal Rías Baixas. Bueno, pois vos xa sabedes, se queredes que vayamos ás vosas festas, tedes que chamarnos ao 986-710-741 ou mandarnos un email o de festanfesta@canalriasbaixas.com, así é imposible. E dale a me gusta a las carrozas de Taragoña. Aí estamos. ¡Que viva o Antroido! Graciñas!